Conheci à beirita do rio, te namorei. Volve a empezar. Mesmo à beirita do Volve a empezar. Espera, déxame. Bota só baixo. Caen dúas por aí. Sempre cae un Caeron pouco. daime. Ben. Non sabemos, se non cae ninguna, pérdese. Non hai por que razón. Se o colle la de baixo esta, non me cae nada máis, vou facer así. Se cae no Xa chão, perdí, perdente. é só o Ten que xogar o compañero. compañeiro. É quen gana? Non, é que non perde. Claro que está xogando. Según hai puntos, o que máis puntos fai, o máis puntos. E despois O máis puñanse puntos fago os así. puntos. Mire, despois puñanse Saí. as da dúas, había que puñar vos. E ela... 5 veces. 5 veces. Claro, e esto veces de unha maneira. 5 veces de unha maneira e 5 veces da outra. Sí. Que pasa? E despois, cando se puñan da dúas, E como iban contando os puntos que ganaba cada un? son 10 veces. Ahora, O facer 10 veces. Tito, Tito, entiendo. 10 veces 5 veces. Xa ganou. dúas. Son os rapaces que les aura. Vai estar aquí unha pedra, agora que faz falta unha pedriña, vai. Claro. Unha pedriña plana. Se lle queres a usted, xogaría o compañero. Claro. Ben. Era así, verdad. Pero que creo que había máis martes, cuántas había? Que práctica ten. No, eu creo que Debía ser unha campeona. E Ahora dá dúas. ahora da dúas. Primeiro 5 e 6 de unha. debe haber máis. Cuántas eran, Lois? Se non as colle, Ahora vai ui, estar... Claro, perde. claro. É xa o compañeiro. Eso vai a subirlo, rapaz. E como lle chaman a isto? A xogar las areas. A xogar las areas. Areas. A xogar las areas. O birlo facías así. Que nos regreso, xa con os bordregos. Oh, Coas pedras. a Facer billar. así 5 veces. Mira para aí como te sanaron os dedos, caralho. É verdade. Aí non manca. Mira que lle zumba, hostia, sempre anda con un carabitado. E ahora? Mira para aí como... Ahora terminei. Empeza o compañeiro. Empeza a compañeira a facer. Sí, por ser tema.